É tudo parado, Luiz. Unha amenaza que lle fai o Iel Caseiro a unha profesora do centro que se chama Chus Parto e que dá clases polas noites e por iso o mellor non a coñecedes que ven de entrar na Real Academia Galega e por iso se lle fai o amenaza. Vale? En sentido horizontal, é un deseño lanceolado. Este cerebro é a casa do corazón, é a folla dunha árbore, dun álamo, pero a folla levita sobre a galla. Ninguén pedirá o autismo, ninguén lembrará os mesías. A casa do pasado son os álamos. Seis lirios, corazón e trevo, de camiño, no geiser da palabra. Árbore, como bomba, na parra excavadora ascendido, nos seus fulgores, replantado, longe. Esta nunca abandonou. Isto vese repetido na publicación de 11 poemarios, publicados entre 1991 e 2016. Participa de moitísimas obras colectivas e está traducida a numerosos idiomas. A súa obra está traducida ao inglés, ao portugués, ao castelano, ao holandés ou mesmo a búlgaro. Acadou a semade abundantes premios, como a Rosa de Diéguez ou o Premio da Crítica. Nas súas palabras, a poesía xorde cando quedamos sin palabras, en momentos de emoción intensa. Neses simples, a linguaxe articulada fracasa, pero non perdemos a voz. Aí é onde se sitúa o poeta, no lugar onde non existen as palabras, para ir por elas e recuperarlas. Unha persoa que escribe para outras persoas? Non, non unha persoa que escribe para outras persoas. Entón, para quen escribe? Escribo porque a linguaxe se impón. Como os demais, non como a todos os demais. Moitos entre os demais non produce linguaxe. Esa obriga é un xeito de apareamento? Non, pode ser tan só un galanteiro. Preséntaselle como un acto amoroso, como unha paixón máis ben, como se ofrece un edificio, unha acción moral, un padecemento, unha dor. A súa inclinación é correspondida na medida do meu talento. Escribe, pois, para todos non, para algúns, para aquelas que decidan acompañar unha aventura. Pero exactamente como triunfa este agrado, como o señor de Nemus prevalece ante o seu amor, é dicir, con empeño máis violento, menos natural e mellor fundado non. Thank you.
unha linguaxe propia, referencias temáticas e estilísticas inconfundibles. É un compromiso político da palabra que vai máis alá da obviedade dos versos. Poesía complexa, nutrida de moitas imaxes, escenarios e pegadas intelectuales, é un modo literario afastado de convencionalismo e implicado na busca constante de novos camiños para a expresión artística. E agora teño a Aquiles sentado fronte ao meu escritorio. Francamente, non sei se quero ter a tanta xente no meu cuarto, dixo a autora. E ademais, non podo ler nada do que escribe. Faino lixeiramente inclinado sobre a mesa, coa miña pluma, cos meus cartuchos de Mares do Sur. Nada sabemos e calquera conversa é un perigo. Sí, sí sabemos, dixo Brisa. Algúns datos son importantes, outros non teñen a menor relevancia. Sabemos que Aquiles non atura as estruturas familiares. Sabemos que ten problemas coa elite que dirixe o rumbo do asedio. Que eses desacordos lle provocaron unha cólera sen medida e un abatemento profundo. Que esas diferenzas o levaron a unha secesión, corte ou ausencia do campo de batalla. Sabemos que a cólera, o seu abatemento, a secesión, son a instauración dunha política contraria á política de xestión policial e militar tradicional dos príncipes aqueos, que sen Aquiles nunca derrumbarían os muros de Troia. Sabemos, por suposto, que Aquiles é o mellor dos guerreiros, porque o seu corpo é unha máquina de guerra, e xa que logo o mellor bailarín do universo. Sabemos que non debemos confundir unha máquina de guerra cunha xerarquía militar ou cun exército, aínda que o noso herói o que lle fascina é o espírito das leis. Sabemos que Pentesilea, louca en Nerbes, lúcida en Hiroshima, deixou que Aquiles lle atravesara o corazón e o noso protagonista, só cando fundiu os seus dedos nos cabelos ensanguentados dela, puido recoñecerse a si propio e soubo que el mesmo era Pentesilea. Sabemos que a cólera, o abatemento e a secesión fundan unha política na que xestión e policía quedan suspendidas á arte poética, a paixón amorosa e o espírito das leis. O seu é un espírito combativo e cada é alzado aos seus versos, ou como feminista, como ecologista, como muller. Ese espírito está nos seus versos. Pode sair deles para agocharse nos carballos, ou para correr cando o río nos seus paseos, pero tamén para deitar unha ollada intelixente ao seu arredor. A transgresión na súa poesía supera a convención formal. A súa poética, marcada por un posicionamento crítico co seu tempo, expandiu o horizonte da poesía galega e colocou-na na vanguarda do pensamento contemporáneo. O seu discurso, do múltiple, articula-se na multiplicidade de voces e formas. Cuestiona a linguaxe, a percepción, as ficcións históricas, mentre traballa entre o inexistente e o vindeiro. Construiu un ambicioso proxecto poético no que se manifesta un profundo pensamento e reflexión das identidades individual, de xénero, nacional, histórica e escritora. Os días presento, me sou Benxamín Otero, o músico, quero agradecer o convite a Gracia a poder participar nesta celebración, a esta pequena homenaxe a queridas e admiradas sus partos, e vou tocar agora unha peza miña con un corno inglés, un pequeño maquinillo que tiene aquí. Thank you.
programa organizado polo Concello de Ourense, que destacou que o seu traballo máis alá, vai máis alá destas nosas fronteiras. Dicho esparto que o feminismo mellorou as vidas de homes e mulleres a lo largo dos anos. No seu discurso destaca que é feminista, desde que ten uso de razón, salientando que as mulleres vivimos mellor que as nosas avoas e nanas, pero seguimos soportando a violencia estrutural da sociedade. A Xemade, cando recibiu este premio, subliñou que Clara Campoamor rompeu a disciplina do voto do Partido Radical para permitir o voto feminino, contando co apoio do Partido Galeguista. Isto enorgullecemos enormemente. Pero todas sabemos que seguimos nunha sociedade patriarcal, onde a muller non acadou a igualdade, polo que temos que seguir loitando polos nosos dereitos. Este é o retrato dunha muller, morta, pintado polo seu fillo que seguramente a amaba. É esta, na que agora entras, a casa na que esta muller viviu. Unha actriz, coa voz de todos os escenarios do planeta, recita, para nós, fragmentos en prosa desta muller, que posiblemente habitou estes lugares. É a rosa que depositaron en col do seu ataúde, a rosa que despois desenterraron. A rosa pode ter 2 ou 3 mil anos, chegar a medir 150 metros de altura e 30 de diámetro. Ela, a muller que habitou nesta casa, amaba este xardín, a árbore do amor, a secuoia vermella, e aquí, e desde aquí, noméanos, pronuncio o noso nome, a rosa, vermella, incólume, mortal, intacta. Senón unha polifonía de voces, todas elas comprometidas coa nosa lingua. Xus Pato é galega, e como tal, escribe galego, non hai máis. A gaiola non ten móveis, é unha estrutura aberta erguéndose en algún lugar dos páramos. A luz é dun empardecer plume. Dime, que significa que eu viva aquí, sentada sobre este cubículo de pedras? As mans planas sobre o ventre plano. Que significa que o león non pare de camiñar perante portas sen número? Para un deus todo é fermoso, é bo e xusto. Thank you.
con este libro. En primer lugar, escoitaremos un poema de Churpato na voz de Antón Blanco. É un poema da súa autoría. E logo damos paso a Xavier Cordal. Este poema tamén fala un pouco da xeografía como estrutura e ten moito que ver co poema que leí despois de Libertad. E titúlase Somos baixos relevos os que guían a marcha dos contingentes cara a estrutura. Dentro das casas e fora das casas, en o que visita desde fora, en o mar, as casas de peixes tablado. Nas cadernas, volvendo a vista. Ceuse só dunha banda. O tamaño dos habitáculos alcanza o punto máximo coas mareas equinocciais. Tamén o punto mínimo. Na situación presente é o punto mínimo. En calquera dos casos, a cidade non é unha estrutura exenta. Un baixo relevo a piques de ser anegado pola parede que o recrea. Ceuse dunha banda e remouse da outra. E logo remouse das dúas, a estrutura visitou-nos. A estrutura está no escenario, na xeografía. A xeografía é unha estrutura. Os suxeitos desta peza están no mar. Outros, cando o punto máximo, pisan os fondos e atravesan a pé polos vaos. Vese isto desde un lugar privilexado. A confluencia de contingentes en dirección á estrutura, e se esta é penetrable ou non, non se resolve. Hai animais salvaxes que incluso uns transitan por riba dela, pero logo, unha ou varias marchas que, sen mudanza ou transpresións aparentes, están en parte dentro e, como avanzando, case atacuzada. A estrutura está na xeografía. A xeografía é unha estrutura. Despois, aí, as casas. Este é un poema bastante longo de Libertad, que se titula Os líderes mariñeiros que fuxeron na Dorna e morreron no Atlántico lonxe do terror, que está dedicado a líderes republicanos que tiveron que fuxir cando foi o momento militar e quedaron no mar. Entón a segunda parte di así: Non foi a raiva e a cizaña, descoñecida e nova especie de cizaña, especie de erva nova, veleno non visto. Erva de non ser home, a que chegou por terra. Cizaña poderosa para apartar o mundo, dos camiños marcados para sermos todos uns. Todos uns nunha terra sembalados. Sembalados é o mar. O mar é de todos. Pero aquela ira azul escuro era de moi poucos. Aquela ira da cor do ferro empavonado era de moi poucos. Aquela ira con gravata e botas e índices de aceiro empavonado era de moi poucos. A ira entrou polo pobo, lenta como unha larva, e fíxose o sócato, bolboreta, de terror. No pobo, o terror. O terror agachando polas chaminés. Polas chaminés, o terror rubindo o ceo. E o ceo sen falar, sen falar, sen falar. Falar falou o mar, unha voz de chamada. De ceo non estabades vós feitos. Feitos, sí, de 50 mordedelas, de dente de morea, de salitre e feridas encetadas. De dente de morea ou de dente de rico. Dos ricos as olladas eran finas e duras, duras como a espiña da faneca, e os ricos destilaron un veleno de espiña cardinal, de faneca francesa. De veleno foi o mencer daquel 18 de Santiago que ninguén esquece, que ninguén esquece, que ninguén pode esquecer, que ninguén pode esquecer, que non lle deixan a ninguén esquecer. Falar tamén de Libertad de Aguirre, un libro que me encanta.
É un poema tamén que me gusta moito e así. E agora Panóptico é unha ruína. Non importa, porque a paisaxe pode imaginala como decida. Se un deserto, será un hotel. Se ten vegetación, as guitinas se instalarán sen edificio. Se na Antártida, será unha fantasmagoría de xeo. Algúnas xentes, obreiras, tolos, escolares, poetas, continúan a vivir aí. Descoñecen que xa ninguén os vixía. Que en tempos de fartura, os sistemas de dominio xa non se ocupan das poboacións, nin sequera con que alimentalas. Ten que ver co que dicías, que o capital é analfabeto. Quero afastarme, sair da bioloxía, permanecer no corpo. Tres veces, bendito, aquel que no seu canto axusta un nome, porque o canto que se engrana un comezo vive máis tempo entre os outros cantos, e o loureiro que cinxe a súa fronte, distinguido entre os seus compañeros, libre do deberío. O último dos tres tempos tiña que lelo en alto e levantado, que merecería, é moi breve, e son dous versos de Chus Pato que ides entender todos e todas perfectamente. E di: insumisión, puzan. Cando o tempo das poetas e o tempo da nación, o tempo do mundo coincidan, seremos libres.
de outras máis especiais para nuestros proxectos e que queremos mandarte todo o cariño desde Barcelona e desde Rotterdam. Así que unha aperta moi grande. Apertas e vemos de tipo. Que non é sin tempo este ano.
bonitos, que eu presenciei, senón que queremos que sea diferente e que sea hermoso. E por eso é un acto sincero, pero damos o que tenemos. Bueno, José, eu queria decir que este é o acto máis emotivo de todos os que nos queremos participado e que, non sei como decirlo, o dicen antes, a mí nunca me gustou ser profesora, non me gustou dar clases. Pero certo é que esta é a miña vida e que este instituto é a miña casa. É certo que o paradigma do operario é algo que non se pode comparar arquitectónicamente a este lugar, pero no paradigma do operario non estaba vos, e vos sodes a miña vida. Esos que facer que ten grado, por ser membro da academia. Entón, eu que quero que o centro, vos, os rapaces, e os alumnos, e grades que temos o orgullo de ter esta compañera aquí dando clases, que, bueno, pues, pertence á academia, non todos os centros poden presumir eso. E iso, con nós, é unha honra e un orgullo. Así que, con este acto, queremos reivindicar porque era este feito, que saiba que estamos con unhas cousas aquí. E agora, pues, bueno, entregarche este detalle que te sirva, digamos, como recordo, simplemente, somos o Instituto Laxeiro e temos que vender esa imaxe que temos. Por tanto, creo que o mellor regalo que te podo ver pues, un detalle do Instituto Laxeiro. Thank you.